Ola, gustamos o paseo por Ourense? Imos por varias actividades para que pagades cando vos apeteza. Animad aos vosos amigos e aos vosos pais para que as fagan con vos. En primeiro lugar, podedes ver a película A Esmorga, de Ignacio Villar, baseada na novela de Eduardo Blanco Amor. Estreouse no ano 2014. Foi rodada en Ourense, nalgún dos lugares que visitamos. Tamén podedes facer unha lista dos nomes de escritores que aparecen nas rúas de túa localidade. Verás cantas rúas, Otero Pedrallo ou Castelao hai por todos lados. Has descubrir ben delas. É un safari fotográfico polas casas natais dos escritores do teu lugar ou doutros lugares de Galicia. Podedes ir ao Rianxo de Castelao e Manuel Antonio, ou o Padrón de Rosalía, a Celanova de Curros ou Celso Emilio Ferreiro, e moitos outros. Se precisa repetir o noso percorrido literario, tes toda a información en Wikiloc, neste enderezo. Que o pasedes moi ben.